Con Carlos Tresandí, como que non? Hola amigos, amigas, benvidos a Radio Galega. Son as 8 da tarde. Non hai noticias. No. O mellor, hai xente que pode pensar, pero tería idea a xente de que son as 8 da tarde? Home, por favor, como non vais a ver? Temos moitísimas cousas por diante. Este é o último programa da Radio Galega como programa radiofónico en sí do 2024. Non o último, pero non, a Radio Galega segue. Xa vin a miña vida pasar. Home, eu asinei contrato ata xuño, imagínate. Imagínate se este último programa de Radio Galega, que facemos? Queda moito entón para rematar a tempada. Quedan aínda este programa 17 3. 41 menos 17, moitos, aínda quedan, non? Pero este último do 2024, Ani. Ostras. Claro, este último, ademais non estamos no noso estudio habitual. Non? Hoxe, amigos e amigas, estamos en wait for it. A xente dicíndolo, vai dicilo. Si, vou dicilo. Estamos en La Gulette. Son as gorxas de máis de 415.409 persoas que aplauden deste xeito. Escandalera grande. Está todo, non, aínda, porque aí está. Son as 8 e 1 minuto e medio. 1 minuto 8, 20, 01 e 36 segundos o meu reloxo. Se está ben. O mellor son para alguén son as 5 e cuarto, por exemplo, para Dani Lorenzo. Dani Lorenzo, hoxe hai algunha nova horaria? Sí, hai que lembrar a xente que esta noite unha decisión de última hora. Cambia a hora. Entón, ás 11 da noite pasan ser ás 10. Xa veredes que risa. Xa veredes. Bueno, xa veredes. Claro, de todos os xeitos, para toda esa xente que o mellor está pensando en quecer para a inxesta das uvas, como sempre, como servizo público que somos da Radio Galega, este ano tamén imos facer un pequeno adestramento para todos os que estades aquí, porque rematamos ás 10, vale? E logo marchades a casa. Imos facelo este ano con novidade. Non vou adiantar nada porque as uvas daban moito chollo. E merquei, claro, como non se pode dicir ni lacasitos nin amanés, graxías de cores con chocolate no interior, pero minis, para que poidades comelas case como engulo eu, por exemplo, o marisco. Eran máis baratas tamén. Tamén eran máis baratas, efectivamente. Se desfán na boca, non na man. Por certo, hai que recoñecer a xente que está véndonos a través do noso vídeo podcast, que por certo, hoxe, excepcionalmente estamos na nosa canle de YouTube do Como que non Radio, emitindo no mesmo momento que estamos saindo pola radio. En YouTube que hora é? En YouTube, que hora é en YouTube, Dani? En YouTube o cambio faise ás 12. Ás 12 pasan ser ás 10 e cuarto. Moi ben. Porque 2 horas era moito, pero hora e media era pouco. Claro, claro. Bueno, pois xa ides apuntando, vale? Ás 10 e cuarto son as 9:20. Total, que se teñen a radio e o YouTube a vez, teñen que cambiar hora 22 e medio. Vale. Que fan a media aritmética. Claro, Total. bueno, pois nada. Dito isto, son as... xa non me sae. Pero de antes ou de agora? Non, as de... Pero a de YouTube ou a de... Bueno, para min son as 8:03, vos ides o vos o rollo. Estás como inquedo que estás consultando todo o tempo a hora. Pois xuroche que foi unha xornada moi tranquila hoxe. Sí, moi tranquila, sen sobresaltos. Bueno, o normal dun especial de fin de ano. Temos unhas convidadas, bueno, non ides creer. Como se empezásemos tarde. Menos mal, porque estaba pensando eu, nos terá aquí apretados por algo. No. Temos hai unhas convidadas que non, bueno, non credes que ven, bueno, eso é algo novidosísimo que, bueno, xa vos contarei. Bueno, de feito, bueno, despois falamos disto. Tanto misterio. Pero, bueno, despois. Parece Iker Jiménez. Oye, por favor, eu tampouco insultei a ninguén ni quero dicir as cousas como son, vale? Imos, mira, son as 8:04, case as 8:05. Pero outra vez. Non, outra vez, non, antes eran as 8:03. Dentro de 2 horas sería como se fosen as 7:15. Si pon a sintonía, si tes o reloxo de Carlos non te dá tempo a cambiar agora. Claro, ti pon a sintonía, Pini, e despois xa imos falando. Comezo, como que non, den aquí, dalle.
andamios, como que non estamos no programa 305º do Como que non, é dicir, o programa número 305. Hoxe, 31 de decembro, temos moitísimo que darvos os ointes da Radio Galega, a todos vos e todas vos que estades aquí connosco compartindo esta xornada en Lagulet. Laulete, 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 laulete. Estou suando a gota gorda, pero dá igual porque eu fago pola nosa audiencia, pola audiencia de todo o equipo do Como que non. E imos comezar, amigos e amigas, con música en directo, porque hoxe temos, antes de presentar as convidadas, tamén temos convidados pola parte musical, que ademais, fixadevos, seguimos ben de tempo que non lles preguntei nin os seus nomes. Que hora é? Bueno. Son agora mesmo as 8. Bueno, igual. Estou angustiado. Temos os Ajuaneiros Blues Band, que é unha banda de blues que solamente se reúne para tocar en fin de ano. Solamente, o sea, esta é unha oportunidade prácticamente excepcional e decidimos, dentro como que non da Radio Galega, que sei que era unha boa idea telos aquí para que compartan con nos o seu arte. Mira, que quinteto, son os 5, bueno, Robert Carcos, Óscar Limón, Esteban, hai algún Esteban? Tamén ves Esteban, e hai outros dous máis que non son Esteban, que son Sergio e Adrián. Sergio e Adrián, Óscar e Roberts. Amigos e amigas, comezamos, que mellor xeito de comezar un Como que non, coa música en directo dos Ajuaneiros Blues Band. Canta lojas a las 12 menos 10. Se ha asomado un borracho para ver salir el tren. Su mirada estaba triste, pues su amor se ha ido con él. Una chica de las Cortes, ya cansada de vivir, aguantando a este borracho, se ha pirado pa' Madrid. Ya no quiere dar más versos disfrazados de carmín. Ay, canta locas y a las 12 menos 10 se ha sumado un borracho para ver salir el tren. Su mirada estaba triste, pues su amor se ha ido de él.
Juaneiros Blues van, moitas grazas. Despois, mira, estaban aquí, claro, que é normal. Están. Agora sí, un aplauso forte para eles. Despois volven. Podedes ir a tomar un ilfus por aí. Ben, estamos no como que non, son as 8:15 da tarde deste 31 de decembro, non rompades nada, Juaneiros. Despois estarán connosco acompañándonos, pero, amigos e amigas, imos recibir as convidadas deste especial de fin de ano do como que non. Non o agardades, eu sei que non podedes pensar que elas están aquí con nós, pero sí, amigos, sí, para cumprir por cuarto ano consecutivo este... Bueno, que é como para nós. Sí. É como unha tradición, xa. Sí. Lucía Veiga, Marita Martínez, na izquierda, Sisters. ¡Faraonas! ¡A tu izquierda, Sisters, amigos! Bueno, benvidas as dúas. As dúas que é a unha. En Canarias e na Radio Galega. Bueno, Que por certo, antes durante a actuación musical ensinoume o ahora, Carlos, o reloxo outra vez, en plan, que obsesión. Sí, teño unha obsesión grande. Digo que son as 8:15. Imos falar coas izquierdos Sisters, Marita Martínez e Lucía Veiga, que están de novo con nós un ano máis. Este é o cuarto ano consecutivo. Este é o voso sexto, fixemos 8. En 6 estivestes vos, pero consecutivamente este é o cuarto. Teño unha cousa que poñer, pero sería de moi mala educación se eu non dixese, perdón, Marita, que non é nada, sabes que non é por nada, pero que claro, coa actualidade como é, temos con nos, no como que non, quen contaba, nos convidamos a unhas grandísimas actrices e cando chegaron temos a dúas grandísimas actrices e unha delas é nomeada o Goya Actriz Revelación deste 2025. A ver, eu sei que estaba facendo chollo en canto me enterei, dixen, vou mandarlle un WhatsApp que... Bueno, Lucía e Marita e máis eu aínda temos un grupo de WhatsApp. Sí. Pero, claro, dixen, bueno, vou mandarlle un parabéns e acababas de enterarte hai nada, porque eu entereime pola prensa, como quen di. Como foi o conto? Contanos así, rapidamente, antes de que entremos xa no fin de ano. Pois eu esquecera completamente o tema dos Goya, estaba apartado da miña vida, da miña cabeza, non contaba para nada, sabía que presentaran a candidatura, pero nada máis, esquecín e seguín ca miña vida normal. E ese día fun ao dermatólogo, porque hai unha cousa moi boa, que hai que mirar os lunares. Así comeza, fun ao dermatólogo. Fun ao dermatólogo, e despois de sair dali que me dixo, vamos te quitar isto que tes aquí. Dixen, ai, Dios mío. O que, a pel enteira? No, unha cousa... Iso como chiste de Gila que tirou do padrastro e quedou sen nada. Si, no, digo, pero iso xa fun un especialista, para que me quite solo a parte esa. Vale. E entonces salín, collín o coche e iba, ai, Dios mío. Bueno, pois o 7 de xaneiro, que total non teño nada que facer en xaneiro, en febreiro, en marzo, dixen, non teño nada que facer, non? E me chamaron as representantes berrando. E eu, que pasa? Que está dominada. Ai, Dios mío, e ahora vou quitar isto día 7, xa verás ti, cos puntos, xa teño que ir de largo. Claro, porque que días son os Goya? 8 de febreiro. 8 de febreiro. Hai que quitarlo día 7, claro. Quítalo. Bueno, pero moi guai. Marita, ti que? Porque ao final hai xente que pensa que os artistas somos xente que temos moita envexa e tal. É certo que hai moitísima xente moi mala, pero neste caso, no caso de Marita e de Lucía non é así. Marita, ti que cando te enteraches que pasou? Porque claro, sabemos o que lle pasou. Contou yo aquí con Novoa, que vos escoitei a entrevista que che fixo aquí con Galicia por diante, pero ti... Como foi o conto? Como te enteraches? O seguinte que foi mandar un audio chorando. Sí, que perdín 2 anos de vida e despois recupereinos, porque escoito de... Dios, que pasou?
non me hostia. Sabes, este momento en que perdes 2 anos de Dios, que pasou? E de repente os recuperas. Que mal foi no dermatólogo. Eu teño... Fixo, non, non sei, van a cortar por anacos, se le ve un susto, pero bueno, que nun espazo, é maravilloso, non? Que nun espazo de minuto e medio perdas 2 anos de vida e despois recuperes 3, non? No mismo audio. Está guai. Unha subida baixada. Eu teño que dicir, eu digo sen ambaxes, en canto me dixo que aí a propoñer a nominación, eu que che dixen. Vante nominar. Pois xa está, esa dixen. E non o nego, e o dixen, e hai moitos anos que dixen que quero chorar en todos os premios que reciba, e quero chorar en todos os premios que reciba. Se dixen, vai poñendo as pilas, que quero ir a Los Ángeles. Claro. Vale, así que, matizando. Eu vou a miña irmán a morte. Se foi Miriam Díaz Aroca, quero dicir, por que non pode ir Lucía Veiga? Quero dicir, perfectamente. Claro, perfectamente. Bueno, dende o como que non, como isto sí que o digo, é o único que vou dicir en serio en toda a noite, xa que o digo, pero como voceiro, nome de todos os meus compañeiros, sabedes que todo o equipo, e eu personalmente quero vos moitísimo, e sempre hai moitos anos, non sei se lembras, creo que hai 6 anos ou 7 dixen, é guai que lle pasen cousas boas a xente boa. Sí, señor. É unha honra e un orgullo contar con amigas como a vos, que ademais sodes talentosas e comezades a recoñecer, a recibir, quero dicir, o recoñecemento que merecedes. Un aplauso para Marita e para Lucía, que é moi bonito. Bueno. He dito isto, xa está. Bueno, xa está. Vou fatal de tempo xa. Un desastre. Que hora é? Son as segundo Dani Lorenzo as 7:30 neste centro. Para a xente que está escoitando a Radio Galega as 8:20. Bueno, para a xente que está escoitando a Radio Galega cando estamos emitindo isto en directo, porque como hai unha repetición ás 6 da mañá, pois xa os das 6 da mañá É outra hora. Pero mira, os das 6 da mañá, que máis forza que horas ás 6 da mañá, non? Como se son as 5:15 da tarde, da igual. Bueno, ti te levantas para escoitalo como que non ás 6 da mañá e controlas a hora. Sí, claro, digo, a ver se acertou. Vou dicir unha hora agora. Digo, pois pola mañá vou arriscarme. Queredes que me arrisque? Sí, por favor. Porque pola mañá hai informativo. E logo hai alguén, hai un equipo, vos non o sabedes e vos tampouco. Hai un equipo de profesionais enorme, non como que non temos un equipo de editores. Sí. Que son 75 persoas. Totalmente. 75 persoas porque claro, porque están montando todo o día, editando, veña a editar. Entón teñen que 76, Carlos. 76. Pero que une vaixiño. Non morreu un. Son 75. Bueno, pois contaba coa morte do. Toda esta cantidad de xente enorme. Pero se cambias de hora igual sigue vivo. No, pero está montando porque hai que repetilo, pero na repetición da mañá hai informativo. Entón hai que recortar 4 minutos. Por tanto, vou dicir que son... Por eso, o mellor, na repetición das 6 da mañá, di Carlos, son as 6:41. Sí. Eu creo que son as estades escoitando isto de madrugada, son as 6:26. Aí o deixo. Se alguén está escoitando a estas horas... Que chama San Marcos. Claro, que chama San Marcos e diga, sí. Tresandí tiña razón. 981540979. A ver se vos collen, o mellor non. E se non lle dá o mesmo que igual o reloxo male o del. Claro, tamén pode ser. Bueno, imos seguir falando con Lucía e con Marita. Temos, antes de que cheguen as 9 da noite nesta primeira hora do especial de fin de ano, temos Mundo Paquitov, que ademais onte falei con Dani e díxome: teño unha sección, tes sección para fin de ano? Sí. Que tal? Non ten nada que ver con fin de ano, dixen. Esa actitude. Esa actitude. Pero hai xente que non está aquí. Hai xente que non está con nos porque hai un par de colaboradores que aparte do editor, que, bueno, Dios lo tenga la gloria, hai outros dous compañeros que siguen con vida, que non saibamos, pero que non puideron estar connosco en Lagulet. E mandáronnos caín na miña propia trampa. Bueno, entón mandáronnos un vídeo de felicitación para todos vos e para toda a audiencia da Radio Galega. Creo que se todo vai ben na técnica,
o mellor podemos escoitalo. Sorte, Pini. A ver que pasa. Veña, a ver se nos sale. Hola, que tal? Como estades, amigos e amigas do Como que non? Son eu, son Pepe Capelán e aquí estou para, como sempre, por estas datas tan entrañables, dirixirme aos... Pero si quieres estar quieta con la cámara, hombre, por favor, deja usted la cámara tranquila. Yo grabo esto y me voy. Perdón. Quería desexarvos a todos, como non, unhas felices festas e, por suposto, un feliz ano 2025, que agardo que sexa un ano moi próspero, aínda que ten mala rima, pero, bueno, nos contra iso xa non podemos facer nada, verdade? Por suposto, vou a facer extensiva a miña felicitación e os meus desexos a todo o maravilloso equipo que conforma esta familia que somos o Como que non, verdade? Así que, pois dende aquí, dende o meu retiro espiritual, que teñades todos e todas un feliz 2025. Queridos Como que no nerds, en estas fechas me llena de orgullo y satisfacción poder felicitar emérito. Un enorme abrazo a todos os ointes e a toda a xente que fai posible Como que non, que sodes todos maravillosos. Bo Nadal, feliz ano, que os reixes pórtense ben. Yo me porto moi ben. Calla, por que non te callas? Que tal, Como que non? Que tal, queridos amigos e amigas e equipo do Como que non? Estou aquí para desexarvos unha entrada feliz no ano 2025 por desgraza non podo estar con hoxe nesta noite tan importante, pero encantaríame estar aí, xa o sabedes. Mándovos unha aperta enorme a todos, bicos enorme a todos, un bico enorme a todos, e por favor, desfrutade moito desta noite, que Carlos ten unha cousa preparada fantástica, e que nós temos unha tarefa maravillosa hoxe que non podemos odiar. Carlos sabe ben do que lle falta. Un bico enorme para todos e todas. Feliz 2025. Ben. Ahora venga. Efectivamente, tanto Pepe Capelán como Alberto Cuña mandáronnos unhas mensaxes porque non poden estar con nós. A última mensaxe que vos dicides, a última mensaxe que bueno, pues resulta que Fran Rodríguez o ano pasado non puido estar no especial do Como que non de fin de ano. Correcto. E dixémoslle que nos mandase unha felicitación e o tipo o ano pasado dixo feliz 2025. Esta é a felicitación de Fran Rodríguez do ano pasado, que total, como xa caía moi ben, dixemos, pois aproveitamos para este. Claro, moi ben. Moi ben. Que che parece? Como senta verte así? Pois, por fin pecho un círculo que estaba yo aberto na miña vida, que estaba pendiente, pero qué fermosa felicitación. Moi bonita. Como me adiantei, como sabía que este ano iba a ser o 2025. Sí, non, aí tiñalo claro, Sí. Ahora o mellor non, pero que o ano era o 2025. Sí. En fin, bueno, vimos comezar o programa. Sí, vimos comezar o especial de fin de ano. Comezar o programa. Correcto, xa temos o preámbulo e agora chega o ámbulo. O ámbulo que agora. Imos comezar cun colaborador que está hoxe connosco e que, como acabo de adiantar hai un sintres, dixo que teñe unha sección moi de fin de ano ou non. Amigos e amigas, adentrámonos no mundo Paquitov. Yeah. Dani Lorenzo, moi boas. Moi boas, a ver, desmintir falacias, porque, sen lugar a dúbidas, traio un tema moi relacionado co cambio de ano, con Noite Bella. Seguro. E ademais moi comercial. Como Bisbal. Como Bisbal. Correcto, moi ben. Sí. Porque dinen chamar esta sección... Sí. Correlación ou causalidade. Boa, super comercial. Sí, super, pero que lo flipas. Correlación ou causalidade. Moi ben. Estaba outro día na... De que vai a sección? Rezuma fin de ano. O correlación ou causalidade. Pedíacho a xente pola calle, pola rúa, non? Pedíacho a xente esa moito. sección. Outro día Dani, por estaba... favor, correlación. Non é correlación, é causalidade. Bueno, ben. Murciano, insultón.
Pero Es que os murcianos as correlacións levanas fatal. No, eles son moi de causalidades. Correlaciones. Total que Causalidades. Vaya. outro día estaba en cama sen dormir pensando nas badaladas. Sí. Qué bonito que ven empregado o tempo, cando un está a gusto. Non, está facendo todo isto para ver se quen de darlle un sentido. Correlación. Non, vou dicir máis. Eu confío na inteligencia do noso público e estou convencido de que eles atoparán a correlación entre este tema e o especial de fin de ano. O sea, que non ten nada que ver, vamos. En absoluto. Porque estaba a pensar acerca de como as pizzas influen na orde política mundial. É unha pasada. Buah. É que é unha pasada. É que claro, é que chegas aquí en fin de ano, son as 8:30 da tarde e que dis? Claro, pois marchas a casa directamente. Que boa conversa para fin de ano tamén, Sí. na mesa, ¿no? Estamos a falar do pizzómetro. Que é o pizzómetro? Cada vez me gusta máis. Isto Non, é que vai mellorando por momentos a sección. O pizzómetro, isto é real, como eu sempre aclaro isto na miña sección porque todo é información verídica. Correcto. O pizzómetro é un termo usado para describir como o aumento dos pedidos de pizza dende oficinas do goberno federal dos Estados Unidos como a Casa Branca ou o Pentágono son, que é verdade, Sí que sí, pero bueno. son indicativos de importantes acontecementos políticos ou militares. Bueno. O sea, iso é como cando saíron os pingüins e morría Franco. Sí. Piden unha pizza e morre Franco. sí. Bueno, quero decir, non morre Franco, pero quero decir, pasa algo. A ver. Sí, porque o concepto basease en observacións empíricas foi mencionado en diversos medios, estudios e incluso tesis doctorais estadounidenses como predictivo de crises internacionais. Atentos. E ten sentido. A correlación ten unha causalidade. Que sucede ás noites nas que dende o FBI, o Pentágono ou a Casa Branca piden moitas pizzas? Pois que a xente non vai dormir á súa casa. Ise é un indicativo previo de que algo vai suceder. Vale, entendo todo. Claro, están no Pentágono e piden moitas pizzas. Literal. É que teñen cousas que facer ali. Claro que sí. Nós pedimos moitas pizzas, o mellor quedounos por pasar un texto a non Word. só a sintonía Pero ali, ou- ali claro. o mellor, e agora entendo todo. Total. Observouse exacto que a grandes volumes de entregas de pizza en instalacións claves como a CIA o Departamento de Estados Unidos coinciden con crises internacionais. Incluso funcionarios soviéticos na época da Guerra Fría estaban que realidade, estaban ao tanto destes pedidos para saber que algo estaba a argallarse na inteligencia americana. Espías en Dominos. Espías en... Non. Pizza Hut. Total. Espías, o termo crea eran Frank Mix, espías en Domino's. propietario da franquicia Domino's Pizza en Washington. Pues, claro. Ya sabía algo. Ten 45 restaurantes. Como llevan dar Goya, claro, ela xa sabe. Agora xa ten información. Igual lucía unha espía. Claro. Non. Por exemplo, xusto antes da invasión en Granada en 1983 e da invasión en Panamá en 1989, as entregas de pizza de Domino's aumentaron en torno a un 25% nos departamentos de inteligencia de Washington. Xa. Home, xa na invasión de Granada, a de 1400, Na de a de Boabdil, sí. Aumentou moitísimo Sí, o sí, pedido de sí. pizza. Sí, de pescadito frito tamén. Abderramán pediu a Telepizza. Sí. Vou contar cales son os récords porque van batíndose récords cuidado, veña. en datas moi significativas. Igual son máis glotóns tamén, non? Como? Perdón? Igual comen máis Porque agora. dá ansiedade, unha crise Claro, mundial dá agora ansiedade. E a masa conta, É que pizza. Non, chega un con queijo. momento. Eu estou intentando falar en serio neste programa, parece un Sí, no, novato. claro, ves a este programa a falar en serio No agora. Pentágono son de masa fina ou masa normal? Máis importante, piña ou non? En Bahía Cochinos pediron piña. Estamos falando de... É probable que non. Récords, noite de 1 de agosto, véspera da invasión a Kuwait. Batiuse o récord de 1989 da invasión de Panamá. O sea, Kuwait estamos falando do ano 91.
Non? Noite 1 de 90. agosto de 1990. 90, vale. 21 de agosto de 1991, novo récord. Intento de golpe de Estado na Unión Soviética. Pero sabemos os kilos. Non sabemos o número de pizzas. Vaya. Non sabemos o número de pizzas. Sabemos que se vai batendo, pero non sabemos canto. Claro, en canto. ¿En medianos ou familiares? Tampouco sei se o récord... Pillan promocións. Supoño que sí. Entrantes, non entrantes. Claro, Pan ti de imagina que piden o 2x1 e teñen que salir os funcionarios a buscalo a tenda, porque non. Claro, quedou comido polo servido. Claro, tamén. 21 de agosto de 1991, intento de golpe de Estado na Unión Soviética. 17 de novembro de 1995, a noite na que salta o escándalo Levinsky, aínda non saíra na prensa. Pero eles xa estaban ali coa doble queixo. Aí pedíase moito pepperoni. Sería esa por noite. comida. No, eran de salami. Eran moito salami, había moito salami. Ou, por último, o 13 de abril de 2024, isto sigue pasando hoxe en día, cando Irán lanzou un ataque con drones e misíls contra Israel en represalia ao ataque israelí. O último récord foi este ano, e iso que a partir de 1995 Agora decidiron diversificar nos pedidos precisamente para que non saltara a noticia de que ia suceder algo. Porque os celíacos que traballan no Pentágono estaban hasta, vamos, hasta Home, igual empezaron a sospeitar cando chamar había un boas noites atende o Vladimir. Pues supoño que xa a KGB, non? Xa Natasha, o aparato, cantas pizzas queredes? Xa terían xa os espías, non lles daba tempo a infiltralos, xa. Entón, tirando do fío, cheguei na deep web, na dark web. Cantas páxinas de Google? Na terceira O de Google. Deep web. Xa na terceira O de Google. É arriscado, Sí, ali xa hai cousas que farían vomitar unha cabra. Non, que dan se se pon a investigar. É unha pasada. Tres páxinas. Un día chegou o L de Google, dándolle balante, dixo, ata a quinta. Non me atrevín. Non me atrevín. Total, que atopei unha páxina maravillosa que chama Spurious Correlations, correlacións espúreas. Moi ben. Que teñe que ver con estudos que fan correlacións que non implican causalidade, aínda que sí que fían dous feitos que están íntimamente relacionados. E as miñas explicacións son as difíciles. Bueno, xa está. Claro, Como estabas esperando a venganza. Hombre, claro. Total. Despois ven o concurso, porque non sei se vou a poder aguantar isto, Sí, non sei pero na seguinte hora damos un pouquiño de tempo. Agora que xa non queda ninguén na Radio Galega. Estaba unha señora facendo boi, estou poulla perola dicindo causal. Espúreo. Todo o que leva o tema espúreo, iso é. Para que o entendades, é maravilloso. O primeiro que fixo este tipo de correlacións que non implican causalidade é Bobby Henderson, o creador da igrexa Pastafari. É unha igrexa que sí, a igrexa Pastafari. Sí, que vale. É unha religión inventada para facer mofa doutras religións. O seu deus é un espagueti. Vale, espaguetis e hashis, por esa Pastafari. Sí, Pastafari, exacto. Moi ben, está moi ben. A ver, a miña muller outro día pediu infusións de cannabis, o mellor le botan a Pero non digas isto. Pero se as venden nas cafeterías. Quero dicir que Pero a que cafetería así de Amsterdam? Bueno, da igual. Coffee shop é outra cousa. O venden nas cafeterías como... Pero señor, que fai vostede con iso no maleteiro? Véndeno nas cafeterías. Ben, para combater os argumentos dos creacionistas, que un colectivo moi propenso... Isto é Milenio 3, joder. Estou creacionismo. Estades a dinamitar a miña semana. No, perdón. Son espúreos. Abrallando. O salto dos pastafaris a esto último que dixo. Se puidera falar 30 segundos seguidos. Dani, por favor. Dani, perdón. Non lle molestedes máis, vale?
que está o home facendo unha sección intentando. Sí, sí. Xa non sei por onde. No, creacionismo. Estás falando de Os pasta pastafaris e hachís. os temas espurios. Total, para ilustrar o creacionismo. feito de que dous fenómenos que se produzan ao mesmo tempo non implican que un cause outro, Henderson fixo... Eu fago moito, cando me molestades moito, tiro pa diante. Non como os cabalos con orelleiras. Henderson trazou unha relación entre a temperatura global da Terra en función dos números de piratas que había na Terra. Claro. Dani, A conclusión é que en serio ten sentido. A conclusión Dani, estás levantando a voz un pouco, quero dicir. Está emocionado. Por un segundo estás perdiendo. Calquera se emociona falando diso. Como non se vai esto emocionar? un paso de Pumares. No, ti podes, tranquilo. Ti podes, dalle. Creacionismo, Dani. Se agora Pastafari. berra que non hai café en el bis, entonces maravilla todo. O que di Henderson é que ao diminuir o número de piratas aumenta a temperatura da Terra. Pero como piratas? Piratas, pantalóns piratas, ou xente pirata. O sea, en que momento perdí a Pero conexión pirata- Se son Piratas de- piratas, como os teñen registrados se son E piratas? ata aquí o mundo paquete. ¡Bravo! No, pero Tiña sentido. Nestes folios tiña sentido. Pásale ao público para que o lees. Pero estamos falando de línea directa roja, de esa de roja Una directa madrileña. ou de Jack Sparrow. ¿De qué piratas estamos Claro, falando? como piratas? Qué pirata, A ver, A mí parece interesantísima a sección. Sí. Eu o que sei é que dentro de 9 meses vai haber un boom natalicio en Galicia, porque Qué barbaridad. este rato... a ver. Eso se pide moitas pizzas. Total, estaba directamente relacionado co fin de ano tamén. A medida que diminúen o número de piratas na Terra, Sí. aumenta a temperatura global. Son dous feitos que non teñen nada que ver o un co outro. Vale. Pero se os pos nunha gráfica, parece que están directamente relacionados. E non podías explicar isto así ao principio, que se entende. Polo tanto, correlación se entende, non se entende. implica causalidade. Ahora sí. Polo tanto, a iglesia Pastafari Está levantando de novo a voz. a xente está a dicir, por que están tan cabreados na Radio Galega? Fibergram! A igrexa Pastafari celebra os seus ritos disfrazados de piratas porque din que así contribúen a que a terra non se quente. Tiña máis sentido dos pantalóns. Porque correlación non implica causalidade. Claro. Entón tamén atoparon un montón de datos. Está a xente explicando. Nosotros, claro. No. É que eu creo que todos vivimos un momento destos, se o pensades, tipo de vu, sí, en discusións de parella, non vos son? No. Sabes, eu un momento teño- destes que dis, pero que carallo me estás contando? Carlos, teño A ver, a alguén- relación alguén disto no- con fin de ano. Alguén do Sí, público Esta entende é- o que eu Espera, que quero está- O dicir. alcohol. A relación desto con fin de ano é alcohol, No, é o que falarías o rematar de cear antes das badaladas. Claro. O teu cuñado. e logo beberías Isto directamente. ás 6 da mañá ten moito máis sentido. Bueno, ca infusión de cannabis. No, pero Entón, vou vos dar... Eu xa tiro. Vou vos dar É mellor non despertalos. Impresionante. datos que están correlacionados aínda que non teñen nada que ver o un co outro. Vale. E postos nunha gráfica, veríades o sentido que ten. Vale. Moi ben. O das gráficas é Rodrigo Rato. eu non me vou recuperar. Están directamente relacionados. O número de películas que estrea Nicolas Cage nun ano cos afogamentos en piscina en Estados Unidos. A ver, pero se Pues ve... sí que, E sí hai, que pode e ser. hai gráficas que demostran isto. Claro. Ano con moitas películas de Nicolas Cage, moita xente morre afogada en piscinas. Ano con poucas películas de Nicolas Cage, menos xente morre afogada Por lo nas que sexa. piscinas. É mellor dicir que sí, se.
máis. Eu estou mirando moi serio. Isto é teoría do caos puro. Claro. Aumento, bueno, mellor. Consumo de queixo nas familias americanas directamente relacionado con mortes por afogamento por sábanas. Porque por las sabas baixeiras, non o burrito sabanero. Como morres afogado cunha sábana? Dios mío, facendo de caspe. Bueno, nas prisións saben algo diso, por exemplo. Bueno, pero iso é aforcarse, non afogarse. Bueno, sí. Hai moita sábana mala, Claro. Sí, que a baixeira ás veces se non entra ben o que ven sendo a goma. A felpa é terrible. Sodio nome baixeira. O consumo de margarina en Estados Unidos está directamente relacionado con número de divorcios no estado de Maine. Quero dicir, pero isto é real, Non, claro que é real. Isto é real. Os anos de moito consumo de margarina en Estados Unidos, divórciase máis a xente en Maine. E o ano de pouco consumo de margarina, divórciase menos a xente en Maine. Son máis de mantequilla. Porque correlación non implica causalidade. Eu estou probando a non mirar o directo. Eu creo que a xente con isto xa ten tema de falar esta noite. Estaba unha señora facendo petoulle a perola, pero agora mesmo está falando co seu cuñado e preguntándose se Dani Lorenzo está borracho. Pero que podedes comprobalo. Que sí. Hai estudos que din isto. Todo o que di Dani Lorenzo na súa sección. Cantos máis altos eran os ingresos das salas recreativas en Estados Unidos, máis estadounidenses obtiveron doutoramento en ciencias. Efectivamente. Non, mira, eu super serio, vendo. Consumo per cápita de polo e importacións totais de petróleo de fora dos Estados Unidos, por exemplo. Tamén. Relacionados en gráficas. Vale. Podemos, magua que non sacases como aquel día no debate Albert Rivera, empezases a sacar gráficas amosando, porque eu creo que quedaría moi... Ollo que pensei en imprimilas, pero dixen non serán tan lerdos, entenderán o fondo do mensaje. Aparte, imprimir as gráficas para a radio é fenomenal, claro. Porque na radio quedan clarísimas. Vamos, unha cousa. Algo máis? O último, que é o meu favorito. Por favor. En Estados Unidos hai un concurso nacional de Spelling Bee, de deletreo. Aquí tamén hai, sí. De deletreo, pero ali é unha cousa, pois... Sí. Moi importante. Pois o número de letras na palabra gañadora do Spelling Bee de cada ano esconde un paralelo increíble co número de mortes por arañas velenosas en Estados Unidos. Que me dis? Como che quedas? No, que... un aplauso forte para Dani Lorenzo, por favor. Xa queda menos para que acabe a temporada, tamén che digo. Eu creo que estamos ante un novo paradigma. Sabedes estes casos no que se utiliza esta expresión cariño, isto non é o que parece? Sí. Quero decir, cariño, correlación non implica causalidade. Amanecín aquí con esta persoa. Bueno, imos aproveitar porque quedan poucos minutos. Un momento moi vosé, Sí, 12 minutos para que cheguemos ás 9 da noite neste especial de fin de ano da Radio Galega. Xa casi nos comimos causalmente sen correlativo. Eu podo repetilo, por se hai... Sí, agora. Xa os va a repetir, pero a 6 da mañá. Vale. Agora nos imos... Imagínate que te levantas a 6 da mañá polo que sexa, pos a Radio Galega e de repente escoitas todo isto, non? Non, eu estaba pensando todo o contrario. Que volves a casa despois de fin de ano cunha chuza terrible, escoitas todo isto, este é un accidente da risa que che dá. O igual o entendes, o igual podes entendelo. Bueno, imos, xa que estamos quedanos aínda eso 12 minutiños, 11, imos facer uns todólogos porque xa que estamos en fin de ano, teño un tema que propoñervos, dalle os monólogos todólogos, os monólogos, xa non sei. Eu quero preguntarvos, quero que falemos nestes 11 minutos de costumes favoritos
para despedir o ano, ou se tedes algún deses que o mellor pode abrallar a propios estranos. Ia dicirlle a Dani que seguise falando, pero como a correlación non é causalmente, pois que casualmente comece Marita Martínez, por exemplo, tens algún rito destes de ano novo que poñas en práctica na noite de fin de ano, pareceche unha estupidez soberana? Hai algo que fagas? A ver, nós na miña casa temos dende hai anos, porque teño un irmán maior vivindo en Canarias, dende hai que hora en Canarias agora, Dani? Unha menos. Todavía non cambiou a hora, así que agora en Canarias teñen a mesma hora que nós. Podes continuar, grazas. Pois eso, que tomamos las uvas 2 veces. Primeiro en horario canario, despois en horario peninsular. Bueno, está guai, ese está ben, ese está ben. 24 uvas. Sí, vamos, non comemos uvas en todo ano, menos ese ano. O sea, cando ainda por riba, eso como que non, que sempre tomamos uvas, tomas uvas 3 veces. 3 veces o ano, sí. Madriña, na mesma noite. Lucía Veiga, algunha cousa que fagamos así especial ou parecen chunhas? No, como vai parecer, eu levo unha foto de Pirixel no móvil desde hai 6 anos. Eu tamén. Porque está correlacionado co que traballo. Sí, claro. Levo amuletos e cousas. No, eu en fin de ano meter ouro na copa de brindar. Eu son desas de como aquel ano Carmen Sevilla ou ben, non, pero ben, pero ben. Despois que outra cousa facer? Bueno, levar vermello. Levades vermello? Eu son moito de levar vermello, Sí, pero no día a día, xa. Non, sí, bueno, sí, porque veño. Eu falo de roupa interior, porque a roupa interior vermella cómoda non é. Entón poño a pasear e despois sacoa e xa ou poño outra ou vou sin ela. Depende de como teña ese fin de ano. Entón hai un modo comando. nicho de mercado que é a roupa vermella cómoda, a roupa interior vermella. Totalmente, hai un nicho, sí, por favor, que a preparen. Canto máis vermella é a roupa, máis calentito me pongo. Máis Pirixel me fai falta para o ano que ven. Causalidade. Papini, faz algo ti de fin de ano? Nos dámonos os regalos de Papá Noel e de Reis en fin de ano. Como? No xusto termo medio. Pero un momentillo, porque isto non se pode tratar así como isto un bombazo que dixas que era aquí, e se explicas, imos ver como, a ver, espera, como facedeo todos. Vos encargadeslle a Papá Noel e os Reis Magos que por favor atrasen ou adianten a entrega. Exacto. E agora, porque que traballan 3 días, cada un deles traballa 2 días o ano. Un o 24, os outros o día 6 e quedan o 31 en casa de Pini para deixar os agasallos. Toman algo e deixan o regalo na familia. Claro, moi ben. Pero isto por que foi? Porque para que non se pelesaran meus sobriños entre que acabamos de cenar, eran as uvas. Pero que eran peleas a navalla. Bueno, a navalla no, pero se decían palabras de 8 sílabas e cosas. Deletreaban. Gusta moitísimo que os reis e Papá Noel trayan todos os agasallos o día 31. É unha mestura perfecta. Sanjeo, faz algo ti en o día 1? Eu a fin de ano salo a tomar un viños con colegas e se teño un ritual non os recordo, tamén che digo. Que pode habelo, igual si hai. Porque igual teño que chamar a casa e preguntar. Porque ti sabes antes de que chegue a noite, non? Entón claro, lo que pase pola noite a veces pasa, non sei. Sí, bueno, a noite se chega. De ti, Francisco? No, eu só manteño unha costume bastante estúpida a día de hoxe, que é en plan, a ver cuál es el primer anuncio del año. Que ese se paga, pero bien, Pero iso ainda se queda fazer. Na miña casa sí, pola miña parte sí. É que claro, estades vendo, pero non vedes as uvas pola 1. Atragantas coas uvas e a ver cal é o primeiro anuncio do ano, que ese se paga bien. Levan agardando dende hai 10 anos na primeira, están vendo as uvas na primeira, non sen os anuncios nunca. Claro, que aparte cal é o primeiro, porque en cada cadea, en cada canle é un. Antes había un alcalde, entón veías efectivamente o primeiro anuncio do ano que dicían que era o que se pagaba máis caro, pero ahora... Pero se agora xa non é o primeiro anuncio do ano, porque dende hai anos as badaladas inclúen publicidade en cuberta, entón ese é o primeiro anuncio. En cuberta. Bueno, cuberta... Podo manter eu esta xa a sabendas de que é unha estupidez, podo manter esa ilusión. Sí, claro. O primeiro anuncio... Preguntemos ao público, pode manter Fran Rodríguez esa estupidez?
Agradécese moito. Bueno, foi un pouco un pouco condescendiente tamén che digo, Claro, xa con certa idade un non cambia. Tamén é certo. Non é que isto cando empezaron a incorporar mira como infantilizou a televisión e Coipe a audiencia. Coipe que Coipe está levando sobre todo. aquí gratis, por Sí, lo que bueno, sexa. pero porque foi a primeira que lembro que poñía cada badalada. Eu estou moi en contra de que todas estas marcas indiquen exactamente cal é a badalada que corresponde Eu con tamén. número. Sí. Porque Eu isto non dá lugar a erro. E onde queda ese erro? Onde queda Marisa A Naranjo? espontaneidade. Claro, onde queda ese ai, come aos cuartos, tal, non, por favor. Eu creo que hai que abogar dende aquí, dende esta atalaya radiofónica que eu como que non, na Radio Galega, por favor, prohibide nas vosas badaladas que Coipe ou quen sexa, que non Coipe non se pode dicir que marca. ¿Por qué Coipe? Coipe Pero Coipe é unha emisora da competencia. Ah, claro. A Coipe, sí. Coipe. No, Coipe existe ainda como o mellor non existe, Coipe pode dicirse Coipe porque xa non existe como marca. Non sei. Bueno, pero que non poñan os non porque aínda así estánme dicindo que aínda existe Coipe. Vos consumides Coipe, pero para consumir Coipe hai que ter pasta, porque cuidado, porque tal como está Así, o aceite, acusando así a Coipe, puro fax. non digo non. Bueno, No. 1880, turrón máis caro del mundo, pois Coipe tamén. E aquela voz de Picó que daba así. Pico tampouco existe Pero ahora xa. xa é un, claro, porque xa é unha personaxe animada. Claro, o señor, claro, o señor Pini, morría. pode repetilo que non sei se quedou aí. Que agora é Piqué. Ah, Piqué. Claro, non. Pero que era un señor que, claro, morría, debía morrer cada 2 anos ou 3 por idade e tal, porque era un señor o sustituían, pero vese que xa non existe No, ese o que fenotipo. morría era el de la viuda. Sí. Pois ese home... Marita colleu no. Ai, perdón, que casi lle meto dedo no ollo. Bueno, en fin. Ai. E sabes cal é a outra mellor rutina de fin de ano? Cal. A das izquierdo. Cal. ¡Vino especial de Como que no! Ai. Bueno, son quedan menos de 4 minutos para as 9 da noite. Imos facer un alto no camiño porque hai que poñer publi. Pero non sei se vai Coipe, cuidado, agora. se vai Coipe a Tinei de pleno, pero bueno, de la viuda, imagínate agora. Bueno, non se poden dicir marcas pola radio, vale? Isto é todo de un jajajiji, pero non se poden dicir marcas. Vou poñer unha canción que sempre poño nestas alturas do ano, que é a de Álvarez Guedes. Non se poden dicir marcas. Non se poden dicir marcas, non. Álvarez Guedes sí se pode dicir. Bueno, pero vou poñer unha canción que é a de Cada vez que pienso en ti, que é a que poño todos os anos, e total, como poño unha vez ao ano, pois tampouco non importa moito. E agora, nestes minuto, nestes 3 minutos nos que soa a canción e ven a publi, temos unha mesa redonda no Como que non para falar de causalidade e correlación entre... Eu teño unha tradición, pero non me preguntaste. É verdad. A ver, igual Dani, igual Dani, quedamos, dalle. igual non sei. Dalle, non, perdón. Que a min gústame faltar o respeto a xente que me di pois xa non nos vemos ata dentro dun ano. Eu insulto. E tú insultas, pero con insulto gordo. De Gordo, trazo que non grosso. se pode dicir pola radio. Non digas, iso non. Porque hoy peo mellor aínda se pode dicir, pero iso non, Iso non, porque estamos, bueno, xa non estamos en horario infantil, pero o mellor está xente aí, rapaces, escoitando, a 6 da mañá. A mañá seguro. Eu estou con Lucía, efectivamente. Non se pode dicir nada. Bueno, en fin, Moitísimos. imos escoitar un pouco de Álvarez Guedes en Non se menos poden de... dicir marcas. Non se pode. Bueno, ás 9 da noite volvemos aquí na Radio Galega. Un aplauso para Álvarez Guedes. Veña. Hola amigos e amigas, son as 9 da noite. Que rápido pasa o tempo. Que hora é agora en Singapur, Dani? Depende porque non cambiaron a hora. En Vale. Singapur non cambian. Entón, agora en Singapur... Sí. Pois que se está alguén en Singapur que vaya á cociña e mire o forno. Bueno, o reloxo do forno non é un reloxo a ter en conta, porque se saltan os plomos
Pero que tipo de persoa cando salta nos plomos non pon o reloxo do forno? Pero queda intermitente. Eu teño un problema porque teño Non, iso nos coches. Teño o microondas en riba do forno. Sí. Non podo soportar que marquen horas existir. ¡Tampouco! Ainda que estén equivocados. Totalmente. Entón, cada 2 ou 3 días teño que axustalo como Tim se... Paquito. Pero sincronizas para que cambien a vez. Sí. Claro. Isto lembrame a un amigo que sempre miraba, sempre cando despertaba pola noite, dáballe a luz do Casio para comprobar que non se quedara cego. Ajá. Bueno, unha cousa que xa que falamos de reloxos, digo, pois xa, junto. Sí, sí. Vale. Non dixo pecado, pero non o que pecador. facía que tiña medo a quedarse cego? Bueno, cousas eran outros tempos, Estaba na cama e dicía, ui, quedarei cego. Teño unha sorpresa para as Izquierdo. Pero, un segundo, Carlos, sabemos Sí. se é unha comprobación a posteriori. Non, el, por exemplo, despertaba e dicía, ostras, que susto, porque como había escuridade, dicía, ostras, entón, tiña que ter un Casio, dáballe a luz e dicía, pois non estou cego, e seguía dormindo. E seguía. Bueno, claro, pero quedaba tranquilo. Que pasa? Cada un ten as súas cousas, vale? Iso sí que era unha noite boa. A Juaneiros, podedes vir para aquí que ides tocar outro tema que estamos empezando, son as 9 da noite, estamos preparándonos e mentres van aparecendo a Juaneiros Blues Band, vou dicir que despois temos a improvisación da xa clásica das Izquierdo Sisters e ademais imos facer un experimento e teño unha sorpresa para volas dúas. Un experimento sobre correlación e causalidade. Sí, concretamente, sí, pero mentres tanto Eu creo que ese chiste xa morreu. Sí, non. Eu todavía sigo aí. Morreu un editor noso, pero polo demais eu quedei aí, eu son como unha anaconda, entendes? Necesito Claro, que e máis morreu o home de la viuda. E o home de la viuda morreu tamén. Un aplauso que están chegando os ajuaneiros. Sí, por favor. Está Esteban, está Óscar Limón, está Robert Carcos, van chegando pouco a pouco, colocándose nos seus sitios porque van nos deleitar. Está tamén Jack Nicholson, Gwyneth Paltrow, que todos. saúdo desde Esteban, aquí. Sergio, Os Estopa tamén. o outro, que era Sergio Esteban e Adrián, que claro, que era para ver si Sergio Estíbaliz e todos. Van tocar un tema de blues, por eso son unha blues band. Ajá. Por si había dúbidas. É unha pasada porque levaba eu pensando desde a última vez. Claro, que hai xente. Por qué? Claro. Porque esa correlación. No van vestidos de azul ni nada. Neste caso hai correlación e causalidade. Amigos e amigas, estades preparados? Están poñéndose isto que están escoitando porque estamos en rigoroso directo, son as 9:03 medio pasados da noite. Estamos na Radio Galega, estamos no especial de fin de ano do Como que non. Estamos con Lucía Veiga e Marita Martínez, as Izquierdo Sisters, amigos. ¡Bravo! ¡Bravo! ¡Qué honor! Temos un concurso por diante, pero antes é unha sorpresa para elas. E antes de todo, chega a segunda actuación da Ajuaneiros Blues Band. Esto chámase Hipotecas Blues. Hipotecas Blues. Fondo Monetario Internacional sube e baixa os tipos de intereses. Hai que ver que educadiños que son.
dicen seriamente. Pero estas guitarriñas sempre, sempre sonarán. Ou como que non van soar así. Veñe que temos que comprar un coche eléctrico. Din que contaminamos o planeta. Haberá que ver onde o enchufamos o donde conseguimos tanta tela. Pero este pianiño estaba encarjado, cargueino debaixo da cama. Tamén dixe que no Lar das Artes en Matamá, no Central en Samil, na Amadorra en Pansón. Cando temos concerto cobran 4 euros a primeira consumición. Hai que explicar que os músicos temos a manía de comer e de beber. Entendedeo, por favor. Como que non? Oh yeah! Este é Adrián e este é Sobalso.
Despois, vémonos ao final desta hora. Veña, un aplauso forte para Juaneros Blues Band. Ai. Bueno, son nestes intres as 9 da noite. Estamos chegando a esa última parte do programa. Estamos xa entrando nesta segunda hora. Lembramos que a nosa vindeira, o noso vindeiro programa será xa en 2025 no noso horario habitual, o vindeiro sábado, xa domingo 5 de xaneiro, onde ademais vou vos pedir unha cousa, amigos do Como que non. Como cantos estades de vacacións? Moitos, verdad? Moitos de vos. Sí, uns cantos. Vou vos pedir, por favor, que xa que estades de vacación, quededes aquí con nos ata o día 5. Porque senón é que dame unha preguiza desmontar todo para montalo. Entón, se quedades aquí todos para o día 5, eu prometo que veño igual. Pedimos unhas pizzas. Sí, pedimos unhas pizzas. Chama Dani o Pentágono. Teño aquí uns datos que... Sí, despois xa non los contas. Pero temos que explicar a pizzería que se é con relación ao... No, ti pides unha pizza hawaiana e xa está. Imos facer algo que é un clásico xa no especial de fin de ano do Como que non. As Izquierdos Sisters son as mellores improvisadoras non somente de Galicia, de todo o Estado español e parte de Panamá. Xa o teñen demostrado moitísimas veces, e o que facemos no Como que non habitualmente é que eu preparo unha serie de unha banda sonora con efectos e sintonías e tal, que elas non teñen nin idea de que van, e a partir do que elas escoitan e un pouco tamén do que vos lles propoñades, pois imos facer unha historia e despois imos facela, e cando rematemos esta historia contovos porque é un experimento. Pero antes de nada, imos facer isto e despois teño unha sorpresa para vos. Sorpresiña para vos. Pero imos comezar con esta improvisación e supoño que, como sempre, xa que temos non sei se o dixen, que estamos en... Non dixen aí onde estamos. Estamos aquí. Como estamos aquí en Lagulete. Máis de 500.812 persoas segundo os últimos datos oficiais. Sí. Isto que me ven, mira, todos con entrada pagando 4 euros con consumición. Xa o dixo antes Limón. Pois imos ver se nos propoñen, que facedes sempre, que lle pedides colaboración ao público, pois entendo que supoño. Sí, para que vexan tamén que está totalmente improvisado e que imos incorporar o que nos digan, que lles preguntamos. Orde que somos moita xente, por favor. Sí. A historia que improvisaremos ca banda sonora original creada por Carlos Tresandí. Un lugar, pedímoslle. Veña. A ver, onde pode ter lugar? Onde pode comezar esta historia? Decide, un lugar. Lagulete. No, vale, en Lagulete. Se tal escolle de outro, porque como sei a Lagulete en medio do... O instigador é o do Xersei feo. Xa o teño claro. Pero bueno, outro sino un cidade ou país, non? Veña, ou... Sí, ou por exemplo. Veña. No Murcia. No Pentágono de Murcia. No Pentágono de Murcia. Moi ben. Como dixeron Murcia o Pentágono, pois todo basado en feitos reais. Correcto. Perfecto. Podemos intentar que comece en Murcia e acabe no Pentágono. Sí. Como me gusta, ímolo vale. intentar. Queredes algo máis, algunha proposta máis, algún título, algo que vos diga? Un refrán, un título de canción, algo que nos dé así tamén. Sí, pide, ti pide. Pois eso, un refrán, un título de canción, algo que vos... El burrito sabanero. El burrito sabanero. Forte, Qué bárbaro. Bueno, pois serve o burrito sabanero. A historia vai comenzar en Murcia, vai rematar no Pentágono e vai sair o burrito sabanero. Vale. Bueno, pois esperemos que pode sair. Se non lle dan o golladista. Pois que non sei, por introducir faltame o factor insulto, que é un pouco que pasou en Murcia, ¿no? Que hubo un insulto entre un murciano e Pini,
Bueno, podemos incorporarlo. Un insulto. Un insulto en algún momento. De un murciano. Un insulto murciano. Claro. Un insulto murciano. Claro, un insulto murciano. Sí, por exemplo, ou outros. Pois imos a ver se escoitamos aquí en Lagulete con esta banda sonora. Lagulete, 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 Lagulete. Que ben o está a pasar Dani Lorenzo, Sí. Instigador. Sí, bueno. Quen rí agora? Que vengativo. Bueno, pois, amigos e amigas, aquí chega un ano máis a historia improvisada, isto é real, completamente improvisada por Lucía Veiga e Marita Martínez, las Izquierdo Sisters. Dalle aí, Pini. Izquierdo Sisters Productions presenta Me Borreto Sabanaro. É un señor de Murcia. Carmiña, mira, estou un pouco nervioso porque desde que abrimos a nosa sucursal de empanadas en Murcia, este é o pedido máis grande que tuvemos en toda a semana. Sí, eu ben pensei que era un bon negocio vir aquí, que había moita hortaliza para facer o que é a zarrapallada da empanada. Era moi ben ter a cebola de man. Pero non sabía que a historia iba a ser tan emocionantísimo, Dios mío. Increíble, aquí hai unha variedade de cousas que meterlle empanada. Ai! Que lle pasa a túa filla, Dios mío? Vai para o invernadero. Ai, que caeu dentro do forno, Carmiña. Axúdame a agarrala. Ai, meu Deus. Onde vai a nena? Porque Dios mío, están chegando coches de policía. Ai, que pasou? Están rodeando os invernadoiros, Dios mío, mar de plástico. Que pasou? Que o que queredes de nós? Por favor, non nos apuntades con esas pistolas. Isto é produto galego, pero bueno, feito en Murcia. Non lle digas que é produto galego que nos levan, Dios mío. José Antonio. Teñen todos gafas de sol, dis que o pedido é para o Pentágono. Pois vai a nena na caixa, temos que ir con eles, Carmiña. Que nos vai a nena dentro dunha empanada. Ermitas! Os americanos. Ai, están chamando ao jalpón. Quen é? Pasa. Hai que botarlle 3 en 1. Ai, Dios mío, es Will Smith. Son os homes de negro estes. Ai, non queríamos meter un espía, foi a nena dentro da empanada porque saliu así a nena. No, de verdad, non se acercai, Dios mío. Temos familia en Cambados, por favor, déixenos en paz. Xuro vos que non iba nada máis dentro da empanada, solo a nena. José Antonio, colla recortada. A recortada vou colle o funciño que o trouxen para apañar en Murcia. Afástate, que sacou un secador este home, que queres? A mí non me levante la man, Que da tua muller non falei. A nena! Ai, Carmiña! Esa é esa ascarosa da veciña que está aí, mira esa. Ai, Carmiña, temos que coller ese avión e rescatar a nena ao Pentágono. Ti desfaite de Will Smith. Eu vou cara ao Pentágono sacar a nena. Fareino por ti, porque levamos 35 anos casados. Levantamos unha familia, levantamos un negocio. E nunca salimos, Dios mío, nin de Uxes, nin de Murcia, ahora que viñamos. Pois xa lo vamos para o Pentágono, Carmen. Bueno, amarro o burro aí. Vamos ter que ir en... Pois vamos ter que ir en burro cando cheguemos. Amarro o burro, espera. Andrés, déixame algo para amarrar o burro. Andrés, pero serás fillo de tu... ¡Gilipollas! ¡Ascaroso! Ai, Dios mío. Bueno, amarreino cunha sábana. Vai ser o burrito sabanero. Cuidado. Corre. Cuidado, Carmiña, que xa estamos en Estados Unidos. Igual come moita margarina e morre el gen co burro. Más ser o burro que a sábana, Carmiña. Ai, Dios mío. Vamos, o jalope. Que ben fixemos traer o burro, Dios mío, que así non hai que pedir taxi. Aguanta, que se achaja papá e mamá Fátima. Aí vamos. Por que porta é para o Pentágono? O ala oeste? Veña, ali hai xente de Vián. Chama aí a porta. Abride, que vimos pola nena. Somos de Dominos, traemos un pedido.
A empanada é vos como a pizza pero encuberta. Non sabemos que estades facendo. A que tengo bulto máis gordo. Poní unha miña muller, devolvédoslela, por Dios. Por favor, abrídenos a porta. Aí está. Herminia! Ai, Dios mío, Herminia. Ai, miña nena, que vida levaches. Herminia, si queres, si che gustou o Pentágono, abrimos outra sucursal aquí. ¡As izquierdas asisten, amigos! ¡Bravo! ¡Faraonas! ¡Qué grandes sodes! El burrito sabanero. ¡Qué grandes sodes! E que ademais escolleron dous insultos que son gelipollas e ascaroso, que son de verdade. Son propios da nosa radiotelevisión. Totalmente. Digos unha cousa. Dixen que lles ia explicar o que fixen hoxe, que é un experimento. Bueno, esta banda sonora é exactamente a mesma que utilizaron a primeira vez que fixeron isto hai 3 anos. Nos vindeiros días imos colocar no sacale de YouTube as dúas historias para que vexades como co mesma banda sonora saíron dúas historias completamente distintas, super divertidas, son as mellores, xa vos lo dixen. Un forte aplauso para Lucía Veiga e Marita Martínez das Izquierdas. Teño unha sorpresa para vos antes de pasar ao concurso. Como juegas con nuestras mentes, como Carlos? si veis, son espectacular. Son as 8:22, son as 9, perdón, 9:22 da tarde, estamos. As 8:22 serán logo. Claro. Sí. Bueno, claro, as 9:15 pola mañá. Teño unha sorpresa para vos. Ai. Hai alguén aquí neste local Ui, ao pau. Arrentes do pau. que coñecedes, Sí. e que quixo estar aquí con nos para facernos unha visita, e que vou propoñervos un xogo. Vou ver se en pouco tempo adiviñades de quen se pode tratar. Vale, e vos podedes facerme preguntas e eu vou vos contestando o que poida, e se adiviñades quen é, sai aquí, e se non, queda no cuarto da saúde e non sai nunca na vida. E queda pechada aquí na gulete toda a vida. Ai, Dios. La gulete. Por certo, unha aperta grandísima a José, que é o dono de La Gulette, que como sempre. La gulete. Pide yo que está arriba, grazas pola confianza, sempre pola amabilidade e pola hospitalidade, que é maravilloso vir aquí. Bueno, podedes facerme preguntas, isto é como quen é quen, e eu vou vos contestando o que saiba. Sí ou non, o sea, de preguntas así pechadas ou... Bueno, podedes facelas un pouco abertas, Vale. a ver, para dar un pouco máis de chance, para que non tardar moito tempo. Veña, Vale. o que queirades. Se queredes, podedes ir facendo alternando para xogar as dúas, vale? Veña. Veña, comeza quen queira comezar. Ti mesmo, Adícase o mesmo que a nós. Sí, entre outras Vale, cousas. e a que nos adicamos nos? Por Dios, ves, é unha pregunta moi aberta. Claro, sí, entre outras cousas. Vale. Sí, un pouco sí. É unha muller? Sí. Sí, é unha muller. Vale. É unha muller. Está aquí, ademais, está nestes intres a escasos metros, sí. Vale? Espera que vou preparar o... Algúnha vez compartimos escenario? Creo que sí. Sí. Sí, algunha vez non. Varias. Cas dúas? Sí. Sí, varias veces. Varias veces. Bueno, varias veces, pues sí, claro. Bueno, seguide preguntando, tampouco vou dicir todo. Veña, máis cousas, eu logo vou matizando. Escenarios de teatro? Sí. Xa sei quen é. Boa, que chulita. Sí, pechou o expediente rapidamente. Toca o clarinete? E a batería? Sí. A ver, xa está. Quen está aquí? Está con nos hoxe a nosa queridísima Graciela Carlos! Graciela,
Graciela, pon aí un momentiño, colle un pouquiño, sí, un segundiño, Graciela, Carlos, amigos, que estás con nos, que estivo... Estamos. Non marches moi lonxe, Que ben. Bueno, non sabían, Non. Bueno, faládenos un pouco. Que era falou, que tal, Graciela? Antes de nada, que tal todo? Mexo por min. Que bárbaro. Pois tú veches tempo de ir antes de sentarte, pareces tonta. Levo todo o rato aí detrás. Sí. Teño tortícolis. Ai, pobre. Faládenos ben o micro, fala ben, dirección o Hola, micro cara a ti. Aí estamos. Bueno, bueno, un momentiño que non temos moito tempo, pero que nos podedes contar as tres de vos mesmas? Que significa para vos este reencontro? Hai canto tempo no que non vos viades? Pois uns mesiños. Casi un ano. Casi un ano, dende... Febreiro, desde febreiro. Vai facer un ano. Que saibades que hoxe que viñamos a Vigo, falamos as dúas e dixemos, temos como un cachiño pola tarde, chamamos a Graciela. E ao final dixemos que un día tan especial, tanta xente en Vigo, poñémola nun compromiso. E non a chamamos, pero polo peido dun Bueno, can, que saibades que a opción original cal era, Graciela? A opción era vir disfrazada de monxa. Non. Perdón. Ten explicación, ten explicación. De monxa porque fixeron con ICK, que falamos diso. Claro, había unha cousa que era en plan, de que vou, porque el dicía, bueno, tes que vir dunha forma, non, na que non se te coñeza. Eu, vamos a ver, estas mulleres víronme con todo tipo de de perrucas na cabeza. Sí. Con todo tipo de outfits, disfraces, de todo. Coñéceme todos os lunares do corpo, da cara, non, é que non podía. Estades tendo unha visión moi interesante agora mesmo. Visión masculina. Si, mira que cariña. Está ali a miña muller, por favor, non me... No, estaba pensando máis na Dalí. Tiñas unha cara de señor consecuente. Eu estaba pensando que eres, Carlos, o novo Isabel Gemio de la radio ayer. Aí está. Sí, estaba intentando recordar algún ritual de fin de ano. Sí, totalmente. Cada un. En fin, bueno, Graciela, vamos pechando tarefas. Gracias por estar con nós. Estas mulleres teñen un concurso que facer. Lembramos que a última participante do concurso CQN foi Graciela Carlos, que acadou 41 puntos. Non foi... Están chamando. Está falando, bueno, están chamándome a mí, pero igual, Singapur, que non chamen, efectivamente. Foi Graciela Carlos con 41 puntiños, imos ver se as izquierdo superan. Despois ao final que facemos dentro de media hora, como vamos. De media hora de tempo imos facer unha festa final coa Juaneira os Bluesman, chamámoste aquí tamén, non trouxeches o clarinete, non? Non. Bueno, é igual, pero Iso que veñen os da casa, Sí, claro, porque hai un rapaz aquí que é familiar teu, non? Ou algo. Ui, canto temos que falar. Mira, bueno, díxalle daba unha. Pero iso despois, cambiou a cara, agora, hacia aquel lado. Agora, iso despois, porque agora temos moita plancha. Graciela, gracias por vir aquí. Logo falamos, Un aplauso grande para Graciela, Carlos. Sí. Dani Lorenzo, cambiamos o sitio. Gracias, Graciela. Unha sorpresiña. E amigos e amigas, cando son as 9:30 prácticamente da noite temos que ir pero voando, porque chega a edición de fin de ano, o último de 2024, chega o concurso CQN. Como que non presenta o concurso CQN coas izquierdas dices. Veña. Xa sabedes como vai máis menos, porque como ano pasado despois dicimos as poucas variantes que hai, imos co acumulador de puntos. Xa sabedes que tedes que escoller un número. Eu teño aquí varios enunciados, tedes 30 segundos, temos o noso home do tempo. Sí. Temos o noso home do tempo, Dani Lorenzo. Noroeste. Efectivamente, que é o noso Pemán. Podedes escoller un número que sexa o 1, o 2, o 6, o 7, 9, 10, 11, 12, o 14 ou o 15. Son os que quedan libres. Cal queredes? Gusta, Veña. O un, moi ben. Pois un temos verbos da terceira conxugación. Hola. Ides ter 30 segundos para dicir o maior número posible de verbos
da terceira conxugación. Imos prepararnos. Están pensando, podedes contestar, non fai falla que vayades alternando, quero dicir, que cando vos haya, pois dadeslle pa diante e xa está. Estades preparadas? Tedes eses momentiños para pensar? Verbos da terceira conxugación. Dani, temos preparado o tempo? Preparado. Pois... Quen apunta? Eu non vexo ninguén cun boli. Teño aquí eu. O tempo comeza xa. Vir, sair, rir, sentir, dormir, sufrir, cuspir, muxir, lucir, mentir, curtir, pudrir, escribir, partir, xurdir, xa o dixen, relucir, expelir, pulir. Tempo. Non está mal. Unha, dúas. Bueno. Un momento colmado, Un momento. As Izquierdo Sisters conseguen nesta primeira parte do acumulador de puntos un total de 16 puntos, que está moi ben. Veña. E sen máis preámbulos, imos coas apostas, as preguntas e sobre sorpresa. Veña, imos a lo, Pini, veña, dalle aí. O sea, os ámbulos. Os ámbulos, claro, imos o posámbulo casi. Xa sabedes, temos aquí 5 sobres. Son 6 sobres, perdón, con 5 preguntas. Cada un ten unha temática distinta. Tedes aí 5 puntuacións, 2, 4, 6, 8, 10 puntos. Se acertades, sumades. Se non acertades, quedades como estades. Obrigatorio o sobre sorpresas, tedes aí todo o que hai que collelo na segunda pregunta, na segunda rolda. Obligatorio na segunda e na cuarta. E na última, a ver que pasa. Vale. Veña, pois, ves que decimos primeiro isto ou despois de saber a pregunta? Primeiro a temática e despois apostades. Veña. O vermello? Vermello. Veña, Francisco, que temos aquí? Música. Canto apostamos en música? É o teu campo. Por suposto, digo que todo non usedes os móviles, pero se non usades os móviles, deixo vos axudar co resto do equipo, pero non usedes os móviles. É importante que non usedes os móviles. Non lle fagades caso a Dani Lorenzo, o ex colaborador do Como 8 puntiños, veña, 8 puntos. Imos a escoitar, mira, esta que sobrou é a que sobrou do pasado concurso con Graciela, que non colleu. Veña, dalle. Estamos escoitando a Mark Ronson e a Bruno Mars, que popularizaron este Uptown Funk, que se estreou un 10 de novembro de que ano? E as opcións son 2012, 2014, 2016 ou 2018. E eu, como sempre que fago este tipo de preguntas, imos tentar desbotar e a ver que pasa. 12, 14 ou 18? 12, 14, 16 e 18. Vale. Peña, cal desbotamos? Para hai alguén que teña algunha idea? 12, 14. Paco Merchan non, porque a última vez liou unha con David Zamor que flipas, pero os demais 12 e 14. Sí, porque estábamos... sí. 2014. Por que? Porque razón a vosa resposta, por favor. Porque eu fun a ver a Bruno Mars. Aí está, era a pregunta que lle iba a facer. Non hai máis preguntas, señoría. E foi, non? Foi prepandemia, pero eu creo que non foi no 18, foi antes do 18. Sí, pero moito, eso non, foi moito antes. Foches con aquela persoa extraña, Dios la leve moi lonxe de nós. Dios la teña onde a teña jardada que non a saque dali. E por certo, que non me convidastes a ir a Lisboa a aquel concerto, pero bueno, non pasa nada, sin acritud. Igual tampouco é momento de arreglar según que cousas. E aquel concerto estábamos nós todavía naquela academia. Sí. E isto foi 2016. Daquela o disco estaba xa estrenado. Sí. O Uptown Funk xa Carlos, era. tens algún tipo de explicación máis? Pechou con ese tema. Era exactamente o que estaba a pensar Paco Merchan. Completamente, sí. Cale, entón a... 2014. 2014, correcto!
Son 8 puntos que son 6, 8, 24 puntos para as Izquierdo Sisters. Podes anotar cuarto e mitad de jamón cocido. Sí, jamón cocido, moi ben. Imos coa seguinte pregunta, veña, imos ver, que queredes? Escolle cor. Verde. Verde como Murcia. E agora que está ya algo de Venecia, eu podo contar que faches de viaxe e non me invitaches a mí. Entón se abrimos o caixón de caca, xa Badaladas. Canto apostamos en badaladas ou lembrade que hai opción Hai de... sobre sorpresa nesta pregunta, É obrigatorio, pero primeiro hai que apostar, vale? Tedes que apostar e lembrade que tedes opción de desvotar, pero bueno, vos, estando hoxe no día que Badaladas normalmente quen presentou con non sei quen, quen fixo tantas veces non sei canto. Pero se levades xa sabedes como vai, claro. Veña, que facedes? Péchaseme o cu, sabes? Cantas badaladas son. Se queres desvotamos. Que se toma. Que encima, como sale unha que divides o apostado. Que se toma coas badaladas. Vale. 4 puntillos non está mal, veña. Pois escoitamos, imos ambientar isto un pouco. A ver, Pero non veña. me desgarrada do concierto de Veña, Bruno vaya Mars. aí. Porque teño un meltdown emocional. Porque eu Si non vivía quería ir. Eu non sabía como cheguei aquí. Muy buenas noches, queridos amigos. Hombre. Todos preparen las uvas. Aquí estamos. Hola, amigo. ¿Qué tal? José Ramón Galloso. Hombre. Estamos escoitando a Xosé Ramón Galloso, que é o habitual presentador das badaladas da televisión de Galicia. De feito, nunha par de oriñas e algo, estaredes escoitando a Xosé Ramón aquí tamén, xusto a Rocío Delgado e a Rocío Durán, que son os encargados de dar as badaladas este ano. Pero a pregunta é, cal destas badaladas non presentou Xosé Ramón Galloso? Ajá. Esta sabía, me cachina más. E as opcións son 2015-2016, 2020-2021 ou as de 2022-2023. Ahora non sabía tanto, mira. Eu diría. Sí, adiante, non? 22-23 diría eu. Eu sei que Arturo, o noso Arturo Fernández, unha aperta para ele dende aquí. Presentou como 2 anos, polo menos. Sí, que parecía que Galloso se retiraba, pero despois... 2 ou 3, agora teño a dúbida. Era broma. E isto, dixeches... Dixen 15-16... Esa sí que estaba. 20-21... Porque estábamos no Malicia cando presentou Arturo as badaladas. Vale, e 22-23... 20-21... 22-23. Eu diría. E o público tamén está a dicir. Sí? 22-23, sí. Con Nada, Noelita Rey. Que non o sobre fixemos, sorpresa. pero igual, dalle. Collo sobre sorpresa que vai dar igual. Total, iso hai que facelo despois da aposta, que non o fixemos. Abro. Sí, lee, por favor, que pon? Divides o apostado por 2. Bueno, nin tan mal que son 4 puntos. Veña, vale. Bueno. Entón a resposta é a última. 22-23. Sí. ¡É correcto! ¡Claro que sí! Arturo, Noelia e Paco Lobeiro estiveron facendo esas badaladas. A primeira foi con Joao Simous, o noso amigo Touri, e a segunda foi con Ana Peleteiro no 2021. Seguimos xogando, polo momento 26 puntos para as izquierdosistas, sen ser moi grave esa división por 2, porque eran 4 puntos. Cal queredes? Outro sobre, veña. Imos rápido. O amarelo. O amarelo, que temos no amarelo, Fran Rodríguez? Series de televisión. Ai. Non hai... Pero non son de series. Cala a boca. Cantos puntos queredes apostar? Series. Que facemos? O que queiras. 10 ou 6, digo para a radio. 10 puntos para series de televisión. Cuidado. Imos ver que ocorre. Pini. É que case me sae o que dicía aquelo. Esta fun boa persoa. A que serie pertence esta sintonía? Eu creo que hai moitas posibilidades de sabelo. Lembrades? Sí, adiante. Tes opcións? Non. Non? Esta é a pelo. Enredo. O que diga a miña señora. Botaba na dúas. E salía Billy Crystal. Os xoves pola noite, sí señora. Esta historia de dúas familias, os Tate e os Campbell. ¡É correcto! ¡Claro que sí!
E ollo que van 36 puntos para as Izquierdo Sisters. Kilo de arroz. Sí, no me lo creo. Yogures. Moi ben. Lembrade que tedes aquí 10-4-8 puntos que xa se xogaron, pero agora sí que chega a última pregunta na que é obrigatorio un sobre sorpresa e hai que escoller O negro. o negro. Non sabía eu. Sobre este. Non, aínda non. Pero vai ser este. Primeiro, Televisión. televisión. Hai que apostar. Claro, Quedan quedan los... 2 e 6 puntos. E quedan dúas posibilidades de coller sobre sorpresa. Tamén vos digo que a cabeza da clasificación está Cristina García con 68 puntos. Non chegamos, Bueno, que quedan moitos puntos. E María Xosé Rodríguez con 62. E hai aí un sobre sorpresa no que sumas 20 puntos, no que Veña. multiplicas o apostado por 2, 6 puntos. E agora sí, amigas, sobre sorpresa, e ledes o que pon dentro, por favor. Seguro ese. Veña, ánimo, sorte. ¡Sumas 20 puntos! Sí cuadra. Pero hai que acertar, ¿no? Sí, claro. No, xa sumaste, tedes 56 puntos. Ay, Dios. Estes son directos. Por Dios, se non compraría un de lotería. Oxe, que xa xuntei toda a sorte da anos. Ainda tes tempo para comprar do neno. Ai, Dalle un pouco a televisión. Imos escoitar isto, veña. É para ambientar, Desde Barrameda Beach para el mundo, Lanconia y Donald Trump. Aquí llega Donald Trump con todo su poderío y la cara más colorada que un cangrejo de río. Díselo, Donald. Tengo el mismo nombre que el pato de Walt Disney y soy el nuevo presidente americano. Mucho cuidadito con el republicano, pero sobre todo si eres negro mexicano. Nunca lo pude imaginar, pero al final ha sucedido. Ya presidente Donald Trump, con esta cara de cochino. Para frenar la inmigración, un muro voy a levantar. Relájate porque pa' mí, que tú ya no levantas nada. ¿Qué es lo que ha pasado? ¿Qué habrá sucedido? Para que gobierne tú los Estados Unidos. Abre bien los Vou agardar a Torre abre Troso, los oídos. Escucha peteo que es la voz de los latinos. Donald Trump, que presente, que del muro para acá no somos delincuentes. Donald Trump, estamos escoitando a los morancos. E a pregunta é: verás, cantos especiais de Noitevella protagonizaron los morancos en la 1? E as opcións son 1, 3 ou 5. E hai 6 puntos en xogo que vos porían con 62 puntos empatadas con María Xosé Rodríguez e cunha opción de aínda poñerse de segundas na clasificación. Imos desbotar. Queredes preguntarlle ao público cantos pensades que los morancos fixeron solamente un? Que levanten a man. Estou preguntando aquí ao público que está... Especial fin de ano. Especial fin de ano. Na primeira. Na primeira. Sí, correcto, porque creo que non sei se houve alguna en Antena 3, pero na primeira. Alguén pensa que fixeron un só? Alguén pensa que fixeron 3? 3, poucas, 3. Alguén pensa que fixeron 5? Hai moita abstención. E sabes que pasa? Que eu estou pensando nos que non fixo Mota. Claro. A ver, a cousa está entre 3 e 5. Para min, claramente. Vou vos dicir que a cousa está entre 3 non e 5. hai unha pista, non hai un rango de anos. 3 é pouco, 5 é moito. Son as 9:47. Non, a ver, bueno, pois sí. É máis de un. Sí, O que correcto. pasa é que, claro, un tiñámoslo descartado. O que pasa é que Mota entre fixo 3 e 5. Mota fixo moitos, non? Tamén, logo sí. Horta fixo moitos, Martes e 13 fixeron Volve moitos con tamén. nós, Mari. Estou pensando.
Pero nunca vexo os especiais da UNSO. Sí que estou pensando para min. Cruz e Raya fixeron moitos tamén. Sí, Cruz e Raya. Estes eran, xa vos digo que estes eran de entretempos. Estou pensando de Entretempos, eran de nunca fixeron, o que si vos digo é que se fixeron 3 ou 5, nunca fixeron ningún deles consecutivos. No. Eu estou Sempre era como entre 3. alguén- Para min o tres. corazón dime 3. Pois 3. Veña, 3. dalle. Definitivo. 3. ¡Es correcto! Mira, fueron en 1993, hasta aquí hemos llegado. En 1998, a ligera y pon ya la primera. E despois de moitos anos, no 2013, fixeron outro que se chamaba La Puerta del Tiempo. Co cal, nestes intres, empatadas a puntos con María Xosé Rodríguez en segunda posición, as izquierdosistas con 62 puntos. Permítesme facer unha reflexión ca miña compañeira de equipo? Adiante, por favor, porque O agora... sobre sorpresa, o que hai malo é o de dividir o apostado por 2 que xa o gastamos. E o de restas 10 puntos. Se restades 10 puntos, quedades con 2 puntos que vos quedan, quedaríades, perdón, con 56 igual, non? Quero dicir que temos posibilidades de sumar 5, multiplicar o apostado por 2 ou recuperar un destes. Que serían 10 puntos, O sea, 4, 8. hai 3 posibilidades de que sexa unha sorpresa boa e unha de que sexa unha sorpresa mala. En principio... Mayra, que crees que hai que facer? Unhas veces gañase e outras veces pérdese. Agora, sen risco non hai gloria. Iso que vos podo dicir. Preguntamos ao público, vos arriscades sí ou non? Claro, como eles non teñen os puntos. Vale, pois sí, total. Dalle. Sí. Total desto non comemos. Veña, un aplauso para esta decisión valente. Hai que evitar a toda costa o restar 10 puntos. E creo que Graciela está por ali detrás ou anda por aquí. E no último programa, no último concurso que o fixo, o último sobre foron restas 10 puntos. Pero, adiante. Queredes, que sobre queredes antes de nada? Azul. Azul, e imos ver azul lo que hai, porque tampouco podemos lles voy a descartalo, si non queremos. Ah, perdón. Cine. Está de Lorenzo. Dani, E hai outra aquí, Nada. Esta, cine. Cine. Veña, cal queredes? Que colledes sobre sorpresa ou non? Ou quedades con... E oi aposta? Non, 2 puntos, xa está. 64 puntos. Collemos sobre sorpresa. Collemos. Que sobre sorpresa? Este. Voy yo. Ay, Dios mío. Ay. Recuperas un cartón de aposta xa utilizado o de 10 puntos. Dani. Eu dicía, polo menos xa non son 10 puntos. Bueno, 62 xa non perden nada. Imos, poñemos un pouco de ambientación e xa fago a pregunta porque estamos fatal de tempo. Veña. Esta é un clásico. Creo que fun hoxe moi benévolo e te desei a Dani Lorenzo que con estas sí que vos axuda. Ordea estas estreas de decembro da máis antiga máis moderna. A que se estreou antes primeiro e a que se estreou máis tarde despois. E as opcións que temos son Kraven o Cazador, Cónclave, Sonic 3, por iso estamos escoitando esta parte de Sonic, e Here. Esas son. Vale. Títelo. Eu creo que sí. E títelo non quere dar. Que dicía antiga, popular non. A última sería Sonic? Sí. A previa Kraven? Non. Eu diría que sería Here, Cónclave, no, Here, Kraven, Cónclave e Sonic. Sí, foi antes creer que Cónclave. Para min están falando en letras estranxeiras. Xurocho por Dios. Eu diría que sí, a correlación é isa. Here é a primeira, seguro. Seguro. E Kraven é a segunda, seguro. Seguro. Cónclave e Sonic, sí. Pois isto é o que pensou. Here, Cónclave, seguro, Kraven e Sonic. Mira, o que pasa é que se acertades... No, digo, Here, Crave, Cónclave e Sonic. Here, Espera, que teño os asesores. Se acertades tedes unha cousiña, é que se quedades primeiras, tedes que vir a gran final en xuño. Isto xa vos lo digo. Entón, se estades de acordo,
Sí, apunta aí. Porque onde hai que firmar? A orde Here, a última é Sonic, pero é que a segunda é Craven e a terceira con clave correcto! E as Izquierdo Sisters se matan con 72 puntos! Moitas gracias por este Goya. Está rematando ano moi ben, polo tanto vas comezalo fenomenalmente. Ai, no. Madriña. Antes de nada, vou pediros a Juaneiros, por favor, Juaneiros, podedes vir aquí e de paso temos hoxe xa podemos quitar a sintonía do concurso, pero imos a Juaneiros, ides pasando mentre eu vou falando, ide pasando sen problema, e sobre todo Robert Carcos, que creo que veña aquí porque imos facer o que ven sendo o primeiro simulacro do día das badaladas. Ai. E hoxe non temos uvas. Hoxe temos esa caixa, por favor, Dani Lorenzo, fazme o favor e va repartindo, bueno, que collan a caixa por ali e que vayan dando os trozos de eses, de lacasitos, os paquetes. Collede un a cada un, por favor, todos os da mesa. Pasamos la caixa. Sí, señor. Eu prefería as croquetas. Bueno, claro, fixémolo un ano con croquetas, a verdade que sí, pero bueno, aí está, unha, dúas, esa para ti e outra para mí, moi ben, e outra para ti tamén. Vale, que collan os da banda. Primeiro ven o carrillón, despois... Sí, agora deixo a banda que collan tamén se queren. Sí, claro, un para cada un. Non, ti non podes porque tens que tocar. Eu chabro os... E deixa aí no público que se vayan... Pero isto é tan pequeniño porque nos estamos pasando a medicación. Sí. Esto sobre todo... É para ir practicando, para dentro dun saco. O sintrón, estamos pasando... Pois, ide collendo, avisademe cando teñades todos porque faltan 8 minutos, menos de 8 minutos para que cheguen os compañeiros da televisión. Non, hoxe son as 10. Bueno, tedes todos, non máis menos. Lembrade que este ano son 11 badaladas. Sí. Non, son 12. Sabes que hai que facer primeiro o carrillón fai e logo os cuartos. Tintón. E despois vas tocando ti as uvas. Plon, unha. E cantamos todos, vale? Mira, isto pode ser os cuartos. Os cuartos, vale. Vale, os cuartos. Tedes todos, por favor, collede, por favor, que teña... Sí, preparade, porque imos tomar, como podedes ver, non se poden dicir lacasitos, pero son lacasitos, vale? Aí estamos. Lacasitos hijos. Sí, todo o mundo, atención, porque en breve... Pequeñines non, gracias. En breve caio... Os lacasitos non maduraron. Digo que así celebran algunhas sectas o fin de ano. E logo non lembran nada. Pastafari fan porros con pasta. Pastafari. Dalle aí, que vai caendo o carrillón, Ai, que no, é máis longo o carrillón. O carrillón non dura máis, dale. O carrillón, sí, dura moitísimo. Dalle máis longo. O carrillón ten que durar, polo menos, dalle aí, veña, dalle. Vale, media. Ai, que nervios. Os cuartos, non comades. Ai, Carmen Sevilla. Bueno, son cuartos raros. 4 cuartos, e agora as badaladas, veña comendo todos. Unha. Dúas. Bueno, son tamén... 3. Coipe. Coipe. 5. Coipe. 6. Coipe. 7. Coipe. 8. Coipe. Coipe. 10. Coipe. 11. Coipe. ¡El 12! ¡Feliz 2025! A ver, un anuncio. Había 3 aquí. Franquillo anuncio. A ver cuál es el primer anuncio del año. Coipe. Imos dar as grazas a estas maravillosas mulleres que estiveron un ano máis con nós. Merecen todo o noso cariño, o todo o equipo, e sobre todo, especialmente Lu. Sabes que eu vou estar vendo en directo a gala dos Goya. Desbocalleiro. Sí. Xa os fixen cos mestre Mateo por ti. E vou vela inteira ata que polo menos chegue o nomeamento a mellor actriz revelación que agardamos dende aquí, dende Agulet. La Agulete.
Agardamos que o leves. Un aplauso forte para Lucía Veiga e para a grandísima Marita Martínez. ¡Faraonas! E rematamos o último programa radiofónico estrictamente da Radio Galega deste 2024 cun Caribe Mix que nos van facer os grandísimos ajuaneiros Blues Band. Amigos e amigas da Radio Galega, grazas por seguir con nos este ano no Como que non. Feliz ano a todos, feliz 2025. Un ano que ten unha rima así rara, pero que xa o anticipei eu. Claro, que cuidado. Hai 20 anos que non había, efectivamente. Sí. E nos vémonos e escoitámonos o vindeiro 5 de xaneiro ás 12:04 da noite co especial Reis. E agora, forte aplauso para o Juaneiros Blues Band, veña!